Bueno, o círculo poético di que é realismo máxico, non sei, a trama realista é aquí en Ourense e a outra é unha aldea ficticia que se chama Quintela do Pombal, que pode ser Quintela do Pombal, pode ser calquera aldea en realidad, non? Porque, en realidad, eu estaba pensando na miña do Toso, basicamente, iso tampouco aporta moito, porque se pode extrapolar perfectamente a calquera. Foi unha boa escolla editorial, me parece, me gusta moito. Moi bonita, me gusta moito esta foto. Moi bonita. A Raquel, a nena Xélida, que anos atrás lle preguntaba ao tío como tendo cara a familia un nome tan galego como a Xan era chamado polos de afora John, esa concesión anglicana que tanto desentoaba nas xuntanzas ao redor dunha queimada. Pois non o sei, repetía el. Quizáis a resposta estaba no prestixio da institución de los sacrosantos gruñidores de los clavos de Cristo, pois con miras a facerse ver aos seus clientes como a educadores, equiparables co sistema educativo europeo, seus dirixentes resolveran, sin moitos escrúpulos, transformar a Xan Ferreira, natural da aldea de Quintela do Pombal e titulado en lingua estranxeira pola Universidade de Ubicus, en John Smith. Perfecto produto, baseado nun señorito inglés refinado nos seus gustos e xeitos, recto e puntual. Así dá comezo esta historia, pois digamos que eu considero importantes polo tristes que son. Eu non estou para aportar solucións, simplemente para criticar literariamente e para facer partícipe ao lector de que hai certas injusticias e certas, a veces son injustizas inconscientes, digamos que por deixarnos levar medio por unha marea de tendencias, e aí sale o tema, por exemplo, do turismo rural, do abandono das aldeas, que eu sí que eu recoñezo todo o que me pode decir calquera de que o mundo económico está nas cidades e tal, eu non deixo de sentir a miña lembranza.